rebeldía. Para toda a xente que escoita xa chegou un novo día. Para superar a dor fixen unha melodía. Para darlle máis calor teño que cruzar as rías. E dicimos máis lume, dicímolo en serio. Non hai dignidade dentro dese ministerio. O sistema consume, ten pouco remedio. Cando a sociedade asume ser escrava dese imperio. Tira con iso, vente connosco, non sei como fajo que sempre me enrosco. Non sono brusco, cájome en franco, reina corrupto, rouban os bancos. Eu non achanto, España cañí, tirámolo santo. Con daqui da rí, fixémolo canto, toda Galiza berrando. Eu o que quero é ver o mundo arder, nada que perder. Eu o que quero é ver o mundo arder, non retroceder. Sabes que xuntas son podemos vencer. Eu o que quero é ver o mundo arder, nada que perder. E a gasolina que preciso para respostar. Estamos listas co vento de cara e os soños por conquistar. Hubo de festa comezou a melodía e no retrouso apareceu daqui da ría. Se de benvidas outra noite de revolta e que erga man quen se queira subar. Soa 3, 2, 1 e a conta atrás final. Hugo que te isto está que estoupa, semella que non hai outra. A raiva xa non é pouca, molla en choupa. Mentres que baten e zoupan, disparan a queima roupa. Chao, noites escuras todas inmolas a lumear, que se enteren en todas partes en calquer lugar. Non temos medo, só rematamos de comezar, que te escoiten berrar. Eu o que quero é ver o mundo arder, nada que perder. Sabes que xuntas son podemos vencer. Eu o que quero é ver o mundo arder, nada que perder. E da cinta voltar a renacer. Eu o que quero é ver o mundo arder, non retroceder. Eu o que quero é ver o mundo arder, nada que perder. E da cinta voltar a renacer. Eu o que quero é ver o mundo arder, non retroceder. Sabes que xuntas son podemos vencer. Eu o que quero é ver o mundo arder, nada que perder. Con quién tendréis un beef? Con nadie. A ver, hai peña pois que non eres afín e punto. Pero andar aí con... Pero pa qué? O sea, eso é como un sálvame de luz. No, pero sí, en serio, os bifes, pa mí... Benvidas, benvidos ao mundo o Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, canso por ti. Arenteiro. Pois moi benvidas, moi benvidos a todo o mundo. Unha semana máis, esta vez tocou a martes, esta vez tocou a segundo día de semana, onde tuvemos uns pequenos problemas, bueno, de compatibilidade da xenda. E aquí estamos, unha semana máis para falar do Arenteiro, unha semana máis sumando puntos e unha semana máis co gran Milito. Boas noites. Moi boas noites, Darío, moi boas noites a todo o mundo. Pois sí, unha semaniña máis, disculpade por ese cambio de día, pero bueno, aí vímonos un poquinho obrigados, pero nada, xa estamos de novo con vos. E nada, outra semana máis para analizar o que foi o partido de Clube Deportivo Arenteiro. Así que nada, upa Arenteiro. Exactamente. Para iso aquí temos a Peña. Que tal? Boas noites, como estamos? Hola, boa noite. Pois aquí estamos opinando un pouquiño e dando as nosas cuestións aquí de Club Deportivo Arenteiro e
facendo un resumiño do que vimos outro día en Espiñedo. Exactamente. Outro día recordamos empate a uns contra o Baracaldo Club de Fútbol e que, bueno, un partido creo que deu moito de sí e moito para falar e que creo que bueno, ainda vamos necesitar tempo para resumir o que foi o empate en Espiñedo. Así que nada, sin máis, non sei se queredes meto cortilla, empezamos ou No, antes dai o teu titular, non, Darío, goxo esquecicheste. Certo é, queres que dé o meu titular de primeiro? Sí, claro. Bueno, pois reparto de puntos e reparto de posicións, porque con este puntiño Arenteiro queda no ecuador da tabla clasificatoria. Bueno, Peña, dalle ti tamén, logo. E a semana pasada, como era a progresa adecuadamente, dixen algo así, eu creo que foi o titular, se mal non recordo. E esta semana, pois, teño que dicir que menos ser máis. Bueno, está ben. Eu vou decir un pasiño adiante e 2 hacia atrás. máis ou menos parecido ao que dixen eu. Pero máis ou menos. Bueno, pois dixen antes que había un pouco de chicha por este partido porque vin opinións bastante dispersas e diferentes según a quen lle preguntases, según a que bando lle preguntases. Sí, estaban as redes, había opinións de todos os gustos. Sí. Pero polo que eu vin, máis en contra que a favor. Nas redes que eu sigo. Bueno. Pois para iso estamos. Vamos ver que pasou aí o domingo en Espiñedo. Vamos ver un pouco as entresijas dese empate co Baracaldo. E nada, meto cortinilla e arrancamos co Bar da Cantina Arenteiro 1, Baracaldo 1. Estiven fora loitando contra todo iso que me marcou. Agora volto tranquilo por todo aquilo que xa pasou. Pois aí estamos. Empate en Espiñedo, empate contra o Baracaldo. Non sei como vistes o partido xa en términos xerais de opinión personal. Milito, como viches ese empate? Pois, bueno, nada, a verdade é que sorprendéndonos bastante, creo eu, non sei se compartides esta opinión comigo, un pouco a alineación inicial, non? Coa entrada, sobre todo, de William de Camargo, a súa primeira titularidade como xogador do Club Deportivo Arenteiro. Tamén, non sei, outra vez no banco Richarte, que estaba sendo hasta ahora un dos xogadores máis desequilibrantes do Arenteiro, sobre todo ante esa falta de extremos, pois tamén me estañou que non estivera nese 11 titular. Creo que iba a penalizar tamén a Gorka polos erros do outro día e que pensaba que lle iba a dar entrada a Eliseu, incluso que pudera o mellor sorprender co rapaz do Castellón, con Mollá, pero bueno, seguiulle dando confianza a Gorka. Entonces, bueno, eu a verdade é que me quedei un pouquiño sorprendido pola alineación. E bueno, teño que decir que a mí non me disgustou del todo a primeira parte do Arenteiro, non me pareceu unha primeira parte mala, ni moito menos. Creo que foi superior o Baracaldo, creo que sobre todo a opción máis clara de Mingo en ese Ecuador da primeira parte, creo que evidentemente, pois, olha, un xogador que leva 5 goles, non se lle pode decir nin mu, pero bueno, se houvese ido para dentro esa xogada, ao mellor estaríamos falando de outro partido, non? Sí que é certo que no apartado ofensivo tampouco tivo moita presión o Arenteiro, non? Sobre o Baracaldo o domingo. Entonces, bueno, non sei, me deixou un pouco tibio, pero a vez veía un equipo bastante sólido e compacto, pero creo que a partir dese descanso, desa segunda parte, eles xa salen bastante fortes, incluso teñen esa ocasión no minuto 3 da segunda parte con ese disparo poste
aí cando, bueno, o Arenteiro non foi moi resolutivo nesa acción de área, e de feito controla o xogador o balón co peito baixa e despois remata, e bueno, creo que aí xa veu o primeiro susto. Sí que é certo que despois o Arenteiro ten dúas ocasións bastante claras, sobre todo esa donde se reclama o VAR, non? Que entre por un posible penalti, tanto o Millor Domingo como despois de Ferreiro. Non o veo así o árbitro, e tamén é unha xogada moi parecida, creo, a da primeira metade. Pero bueno, falando do que é o futbolístico, sigo non, desta vez preocupeime máis, porque a verdade é que salvo a maxia e os destellos, que non destellos de cara á galería, non, senón destellos productivos, sobre todo nesa primeira parte de David Ferreiro, pois están sendo o único brilante, non, neses 3/4 do Arenteiro, e no que se está basando un pouco hasta ahora o equipo. E creo que a partir dos trocos dese triple troco que fai na segunda metade Imanol de la Sota, o adestrador do Baracaldo, creo que aí cambia completamente o rumbo do partido. O Arenteiro vense moito máis abaixo físicamente. Creo que tarda bastante outra vez Arribas en facer os trocos. Creo que hasta o minuto 71 non aproveita esa primeira ventana con ese doble troco. Un troco donde cambia toda a banda dereita, que non sei se compartides comigo que foi a banda máis productiva do partido, en todo o partido. E bueno, despois nese taxín final, pois chegaron os goles. Chegou o gol deles nunha acción de contra onde levan moi ben o balón dende a dereita ata o centro a borde da área polo centro. Eric Pérez remata nun remate sensacional aí a cepa do poste, e parecía que con ese 0-1 complicábase moito a cousa, porque o Arenteiro non estaba tendo, neses últimos 20 minutos non estaba tendo recursos, non, para atacar a portería do Baracaldo, e de feito todos os duelos os gañaba o equipo vasco, non había claridade no xogo, as bandas non estaban causando moito dano. Non sei, a verdade é que un pouco preocupado, pero bueno, nesa acción a balón parado que noutros partidos nos quitou puntos, pois nesta vez pois sonriunos, non, a cara, e logramos salvar un punto. Pero bueno, eu creo que as sensacións non foron as máis boas dentro dunha primeira parte que en certo modo sí que me gustou, pero tampouco me acabou de facer tirar cohetes, e queda moito que remar. Non sei como vichendes vós, pero bueno, a verdade é que ese é un pouco así o meu resumo, e poñernos ahora en valoracións. Eu, polo que podo dicir, xa viches as declaracións que fixo Jesús Arribas na rolda de prensa, con eso xa dixo todo. Xa non hai que non explicar moito máis. Ben viches que non lle gustou o partido, que o partido foi de varias fases. Sí, o Arenteiro os primeiros 25 ou 30 minutos, pois sí, estuvo bastante ben plantado, tuvo un par de ocasións, a máis clara foi no minuto 20, creo que foi Domingo, se non mal recordo, que foi así a ocasión máis clara do Club Deportivo Arenteiro. E despois xa o que tú dicías, cando entra en xogo Ferreiro, pois é cando tú lle ves ao Arenteiro que pode crear algo, porque nunha banda ali que fixeron un 3 contra 2, que entre Ochoa, Jordan, que entraron ali pola banda, que cando creaban un pouco de peligro e tal, porque despois a outra banda por onde xogaban non apenas creou peligro tanto Dani Moreno como William de Camargo. Como William de Camargo. Esa banda para min non creou moito o Domingo, porque William de Camargo tiña unha cosa que recibía viñas, metíase moito ao centro do campo, deixaba moitas veces a banda, que se cadra é unha cuestión que lle dixo Jesús Arribas, que deixara a banda máis para que subira Dani Moreno. Pode ser unha decisión táctica de Jesús Arribas, porque houve momentos que tú non sei se por fixaste vos que William de Camargo arrancaba de un lado e aparecía no outro lado. Eu non sei se por fixaste neses detalles. O Arenteiro, máis de lo mismo. Eu sígueme faltando fútbol no centro do campo. A min sígueme faltando fútbol no centro do campo. Non sei se é a cuestión de Arribas, que vai ser o fútbol que quere implantar ele en Club Deportivo Arenteiro, porque tú ves que os dos medios centros, sí, luchan e corren e cubren moito campo, sempre están, pero non faltalle algo, faltalle que generen un pouco máis de fútbol no centro do campo. O traballo que fan é inconmensurable, tanto Bastida como Boval luchan e deixan todo no campo. Pois eu creo que temos unha deficiencia grande, que cando se queremos xogar o balón, os centrales, pois Gorka, bueno,
ten un pouco mellor salida, Lucar, ganamos moito defensivamente, pero claro, en creación de fútbol en ataque, cando chega, pois, o típico, ou pega o gorrazo arriba, ou se non dallo a Diego, pegamos o gorrazo arriba. E pois, claro, vai Mingo, lucha ese balón, pero despois ese balón, e non hai quen colle ese rechaces. Nós apenas collemos os segundos balós. Moitas veces non collemos os segundos balós. Perdemos moitas, non sei se pola situación táctica do equipo ou polo que, pero o equipo esta semana, conforme a semana pasada dixen que lle vía brotes verdes, e esta semana, pois non vin eses brotes verdes, e dixo Jesús Arribas na rolda de prensa, tú estabas ali comigo, Milito, e ben, viches o que opinou. Sí, non estaba de todo contento, pero bueno, a verdade que non sei, que a min deixoume un pouco frío, non? Un pouco frío ao final, sí. Darío, tú que, como viches o partido e que opinas? Pareceme unha cousa bastante interesante que eu quería sacar neste debate hoxe do tema do medio do campo, que logo falarei tamén sobre elo. Bueno, falando un pouco do partido, creo que o Baracaldo saliu moi ben nos primeiros 10 minutos. Creo que o Arenteiro tardou en toparse cómodo no campo, pero a partir de aí eu non estou tan de acordo con vos e con algunhas opinións que ven por aí. A mí gustou o meu equipo e creo que foi bastante superior ao Baracaldo, xa vos digo, a partir do minuto 10-15, e prácticamente hasta esos cambios que fai, non sei se foi a raíz dos cambios do Baracaldo ou os cambios do Arenteiro, pero máis ou menos neses minutos cando quita a Jordan e a Martín Ochoa, pode ser? Ochoa, sí. Aí, cando fai esos cambios na banda dereita, creo que o equipo caese por completo. Xa che digo, non sei se é mérito dos cambios do Arenteiro ou os que fixo o Baracaldo, pero creo que aí cambian aí un punto de inflexión no partido. O Baracaldo volve a ser un pouco máis dominador e polo menos hasta que marca o gol, creo que aí o Baracaldo era superior. Ou polo menos o Arenteiro deixou de ser superior. Non sei se o Baracaldo fixo tantos méritos como para marcar o gol, pero sí que o Arenteiro non era o mesmo Arenteiro desos 20-30 minutos da primeira parte e o inicio da segunda. A mí o equipo que me gustou, o Arenteiro fallou ocasións moi claras, Mingo fallou na primeira parte 2, prácticamente na área pequena, na segunda parte hai ese remate que Ochoa ponlle 2 pases, tanto na primeira como na segunda parte, para casi empuxala. É certo que a da segunda parte é un pouco máis complicada porque ten o porteiro xa moi encima, pero creo que o Arenteiro, se fose gañando 2-0, pois non creo que pasase nada. Non hai que obviar ese penalti a David Ferreiro, que estuve vendo o resumen, pero é que eu ven o partido pola tele e na repetición a cámara lenta pareceu un penalti bastante... En directo non me pareceu, pero na cámara lenta pareceume claro porque se ve perfectamente como lle pisa. Chega tarde o xogador do Baracaldo e písalle o pé, pero, sin embargo, no resumen, cando poñen a toma repetida do VAR, non aparece a de Ferreiro, aparece a que hai xusto antes de Mingo co porteiro, que eso non... Non revisan todo, entón. Vamos a ver, eu creo que hubo un error de interpretación porque creo que o Arenteiro pediu o VAR pola xogada de Ferreiro, non pola xogada de Mingo. O árbitro estuvo revisando a de Ferreiro porque era que lle estaban poñendo para diante e para atrás todo o rato a cámara lenta. Sen embargo, tanto o comentarista ao principio tamén pensaba que era polo choque de Mingo co porteiro, digámoslo así, como realizador do resumen, debeu pensar o mismo porque no resumen aparece como o árbitro vai ao VAR, pero a repetición da toma que meten é a de Mingo co porteiro, non é a de Ferreiro. Non é a de Ferreiro, é que eu penso que hai falta, pero que non estou seguro de si é dentro ou fora, non me queda claro. Non, é dentro. Eso se tedes a oportunidade algún de ver o partido outra vez de ceros, que tedes ese privilegio, se veídes a ese minuto, vese perfectamente como lle pisa. É dentro da área. Se así é un erro clamoroso, claro. Eu a repeticións que vin, estuve vendo polo tema ese desa xogada, non sei se son as imágenes, se a realización ou o que foi, o que vin eu, non sei, eu creo que será o mesmo, é que aí non se ve nada. Eu estuve mira por aquí e mira por outra e non vexo nada. Non sei se as imágenes son todas iguales, se hai outras, o que fai. Eu xa dixen o VAR. Sí, a ver. O VAR, eu digo a verdade, o VAR, este VAR, eu son claro, non o quero. Eu este VAR non o quero. Eu prefiero que o árbitro pito que vexa e punto, porque isto é un
eu creo que é un engañabobos. A Federación podráme dicir misa e podráme dicir o que queiran. A min isto non, porque os partidos ahora xa non son de 90. Ahora hai que falar xa os partidos de 105, 110 minutos, e ao final, cando esa xugada o árbitro a ve, é moi difícil que o árbitro se va a decir dunha decisión que toma. Eu vexo, porque o árbitro estaba ben colocado nesa xugada. Sí, pero é unha xogada moi rápida e un pisotón que é moi complicado ver un directo. Sí, xe che di, sí, pero cando toma, ten que ser un erro moi, ten que ser un erro moi descomunal. Se é unha xugada de interpretación do árbitro, non van, eu digo a verdade que non van cambiar a decisión. Digo que non. No, igual simplemente o árbitro que interpreta que é involuntario o pisotón. Sí, pero eu xa che digo, eu este VAR. Bueno, eu xa che digo, eu desta vez non vou valorar, porque tampouco, a min parece me falta, o que non sei é eso, a ver, mirando millor as repeticións, como dirá Darío, igual pode ser millor, pero... Eu ojalá o pitaran, Darío, eu, Milito, ojalá pitaran o VAR, o penalti, que non, pero... Eu estaba vendo o partido pola tele, cando vin que o Orenteiro pedía o challenge este para revisión, pois, sin máis, dixen, bueno, por a ver se cae. Despois, cando puxeron a toma de cerca, aparte, hai unha toma, na maioría non se ve claro se lle pisa ou non, pero que hai unha toma que se ve moi de cerca e moi a cámara lenta, como lle lle dentro da área, porque chega tarde. Ahora, despois, igual interpretou o árbitro de que foi involuntario. Unha cousa, levades visto o partido de primeira ref, como a min, algúns, quitando a única xugada co árbitro cambiou o seu criterio, foi no Celta Arenteiro, porque despois hai moitos partidos que eu ven de primeira ref que lle pediron o VAR. Eu non sei se poucas veces cambian. Podes escapar algunha, pero en todas non cambian o seu criterio. Algunha hai, pero moi poucas. Se foi comparado co que se pide, sí, claro. Claro, eu estou falando dos partidos que eu vi, non estou dicindo que eu sigo toda a primeira ref e vexo todo, non, os partidos que eu vi non lle vexo que cambien unha decisión. Bueno, por cambiar de tema, que, bueno, xa valoramos un pouco isto e creo que podemos cambiar de tema, eu quería falar de eso, do problema do medio do campo. O outro día na segunda metade, estando bastante de acordo no resumen que fai Darío antes de pasar, pero bueno, evidentemente, non sei, creo que a min o que me preocupa é o tema do xogo, realmente, no sentido de que na segunda parte, cando o Baracaldo estaba mellor, acórdome dunha xogada na que tiña o balón Diego nos pés para salir xogado, facíame bastante, ou creábame bastante conflito ou curiosidade o que estaba a pasar nese momento, cando os dous mediocentros do Arenteiro estaban xusto no borde da área, máis ben lateralizados polo carril central, non? Tanto Brais como Bastida, e non había movimento de xogadores nesa línea, é dicir, ningún que rompera e outro que viñera a buscar, creando un pouco de indecisión na presión do Baracaldo. Non sei, eu xa non sei hasta que punto isto é tema de ter, evidentemente, Brais Val non é o xogador máis virtuoso para a salida de balón, sobre todo con presión alta, pero creo que Bastida sí que pode ter ese perfil. Creo que xa é un asunto, me parece, un pouco máis que vendo dentro do corpo técnico, non? Porque ao final abúsase moito. Que sí que os xogadores deberían de participar máis, intentar, para min é o que lle falta, que despois valoraremos os xogadores un por un, pero creo que Bastida, eso, faltalle un pouquiño de buscar máis presencia con ese primeiro inicio de xogo, ser máis vertical na hora de dar os pases e non ser tan conservador, non lateralizando eses pases en pases doados. E un pouco que estou vendo eu nese problema do medio do campo. Aparte disso, pois, tes un compañeiro como Val que luce máis na destrucción que na creación, pois creo que ao final ese problema vámoslo resentir moita parte da tempada como non se lle busque solución. Bueno, en parte estou contigo, que tamén o digo, pero eu non sei se vos fixastes outro día que en 3/4, cando nos presionaban arriba, detrás dos medios centros do Baracaldo non aparecía nadie, e aí había unha laguna que aí non buscaba nadie esa zona, e eu creo que se meteramos aí a alguén, porque desde arriba víase ben, que presionábanos arriba, e o centrocampo iba a presionar os medios centros, e nesa zona entre a defensa diles, e o centrocampo, había aí un lago, unha laguna, nadie se metía por aí. Sí, de feito, algunha vez aparecía Ferreiro, acórdome incluso dun balón que lle pon Diego por encima neses espacios, que queda recibido e dá xirado, pero creo que é un problema xa máis de directrices, de decir, non,
cando estamos nesta situación hai que buscar os balóns largos ás bandas directamente, quero decir, ao final creo que son cuestións que seguro que se adestran e que creo que están así establecidas, porque a min asustoume moito que nesa salida de balón os mediocentros parecía que como que estaban fixando solamente a presión, que lograsen que os xogadores do Baracaldo estiveran o máis alto posible para que o mandar ese balón ás espaldas dos defensas, pois os xogadores do Arenteiro que viñeran en segunda línea, que van de cara, que consigan gañar esos balóns. Pero me parece que o Arenteiro necesita máis que isto para crear xogadas. Claro, se cada unha indicación de Jesús Arribas, que se cada querer levar, querer xugar a guarda da área, que o equipo, que o contrario, que vai a presionar e buscar ese golpeo que ten Diego espectacular, porque Diego cos pés espectacular, e se cada busca unha cousa desas que nos presionan arriba e sorprendelos co saque largo de Diego. Outros anos xogábamos con ese desplazamento e xogábamos máis co pase entre líneas, tocábamos máis entre líneas e buscaba, tiña, vamos a decir, dous ou tres planes de xogo. Este ano, aparentemente, eu polo que levo visto, é o planteamento que nos ofrece o Club Deportivo Arenteiro, será Jesús Arribas. Esperemos que algunha vez podámoslo levar aquí, traelo aquí ao bar da Cantina ou invítalos á Serpa, que poder charlar, debatir, preguntar e que nos poda dar as súas explicacións. Esperemos que algunha vez aparezca por aquí ou por la cadena SER. Darío, ti como ves isto que estamos a comentar do problema, non? Entre comillas, do medio do campo, non sei se para ti existe tal problema ou como ves tú. Sí que é certo que se notábase na salida de balón do outro día, o Baracaldo presionaba moi alto arriba e sí que é certo que había ese hueco no medio campo. Tamén me fijei na retransmisión, pero bueno, tampouco creo que sea fácil, sobre todo con os mediocentros que ten o Arenteiro, non creo que se quixeran arriscar a meter os balóns aí. A maior parte das veces acababan en gorrazo de Diego para arriba, pero bueno, non sei. Xa non sei tamén se foi máis mérito do Baracaldo neste caso, esa presión alta, que xa vimos os 10 primeiros minutos supo anular por completo o Arenteiro, pero creo que despois conseguiu tomar un pouco máis os mandos do partido e o Arenteiro sí que é certo que, o Baracaldo sí que é certo que deu un paso un pouco atrás. Non sei, a min non me... Home, non digo que fixera un fútbol total, pero creo que o Arenteiro foi quen de sacar algunhas ocasións bastante claras, caudal ofensivo, e que tampouco lle fixo falta, digamos, crear dende o inicio demasiado para chegar á portería do Baracaldo. Sí, eu estou de acordo, bueno, xa antes de pasar o tema das notas, xa por ir rematando que o análise, bueno, estou un pouco de acordo no que dis. Eu xa digo, tampouco tiro a basura este partido, porque ao final, bueno, hai un rival que tamén xoga. Diego, de feito, en roda de prensa, saliu a falar o capitán do Club Deportivo Arenteiro, dáballe moito mérito o rival. Eu tamén yo dou, porque a min este equipo, quero dicir, a min este equipo do Baracaldo pareceme unha cousa espectacular no sentido de que levan con este adestador dende terceira ref, segunda temporada en primeira ref, bueno, perden os seus mellores xogadores, hai que reconstruirse de novo, e non lle perden a identidade o que o equipo, o que os levou hasta ali, e a verdade que iso é de agradecer neste fútbol. Pero, dito isto, un Arenteiro na casa creo que ten que propoñer moito máis. E despois, bueno, tamén está o tema de... Non sei se queredes falar del antes de ir pas notas. Como vichendes a William? Como vichendes esa primeira titularidade do 10 aí en Espiñedo? Primeiro partido longo que xoga. Eu digo, a actitud, en canto lle aguantou o físico, a actitud, eu vino que peleou, correu, luchou, pero despois xa vino ainda... Eu que conozco a William Camargo cando será mellor Darío Camión, que estuvo no Deportivo. Eu hai unha inquedanza que me... William Camargo, cando xogaba no Depor,
non xogaba máis de media punta por detrás do punta, así como fora un tío máis de centrocampista. Non, xogaba pegado á banda. Sí, xogaba Xogaba pegado. pegado á banda. Sí, xogaba de extremo esquerdo. Sí, extremo esquerdo. Pero era un xogador que se metía moito ao centrocampo, participaba moito no xogo. Sí, o que pasa que el sí que lle gustaba moito ese un pa un así desde a banda encarar o lateral, eso sí que Pero, lle pero aí vamos agora. Para levarlle o balón a hai que levarlle con un pouco de ventaxa, hai que levarlle o balón ali rápido, para que el poda, coa súa calidad que ten, poder encarar o seu defensa. Se tú lle levas o balón tarde e non lle chegas con un pouco de superioridade, el tiña que facer moitas veces, metías ao medio, non tiña, por dicir, esa profundidade para encarar o seu defensa, porque el ten calidad para coller irse do lateral, porque non vamos a descubrir a William Camargo agora, nadie vai a descubrir. Eu vino, bueno, non podo tirar cohetes, vino voluntarioso, correu, luchou, estuvo, o traballo que fixo, en canto estuvo, para min, eu teño que dicir a verdade. Agora, ofensivamente, ten que dar moito máis a Club Deportivo Arenteiro. Eu creo que iso... Bueno, antes de que sigas, Darío, Sí. nada, facer aquí un comentario de Óscar que comentou na segunda parte participou algo o centro do campo, Val Bastida, pero na primeira sensación era que podíamos xogar sin esa liña, que non a hubiéramos botado de menos. Nin en ataque, nin en defensa parecían inexistentes. Bueno, sí e non estou de acordo, pero bueno, a grandes rasgos era un pouco que comentábamos. Sigue, Darío, que simplemente quería ler esta mensaxe dun espectador. Nada, un pouco o que dicía a Peña, eu tamén o vin quizáis demasiado, non sei como explicarlo, de que quería demasiado eléctrico, quería estar en todos os lados, non? Que quería recibir o balón continuamente. E se o balón estaba pola dereita, pois caía ao medio a banda dereita para estar máis cerca do balón. É que houve varias situacións que non sei se vos fixaste vos, que ele arrancaba dos á banda, pero de repente aparecía na outra banda. Que se cadra unha directriz de Jesús Arribas, que nós estamos falando do que vemos no campo, non entendes? A ver, a min o problema que máis lle vin a William sabendo todo xa o problema que pode haber e que pode existir, que evidentemente latente para a vista, creo eu. Pero, seguindo un pouco a liña do que lle preguntabas Peña a Darío pola súa etapa no Deportivo, creo que o que se lle pide é que creo que ademais lle vai vir ben a él pola súa situación que é mellor que toque ou que teña, non que toque, senón que teña 4 ou 5 accións dende a banda, non? Que ao final no regate en curto é moi bo, non? Que poida ao final cun regate deses romper unha línea que o que fixo outro día de virse tanto ao medio como vos decíades, intentar conducións moi longas, que eso ao final pois vanche minando, vanche cansando físicamente, evidentemente outro día quítanos no minuto 76, 77 e creo que sobraronlle 20 minutos tranquilamente. Sí, no 77, no 77 con isto vou a que con todos eses contras que ten William de Camargo hoxe en día, creo que ten que ser máis intelixente a hora de xogar o fútbol e elexir mellor as accións onde quere estar e onde quere participar e onde pode ser decisivo, penso. Pero, Milito, hai unha cousa, nós estamos falando aquí a simple vista, pero se cadra é unha das directrices que dá a Rivas. Non creo, eu non creo, eu outro día creo que o que tentou William é a súa primeira titularidade, creo que dentro do primeiro momento se o bichen desos 2-3 primeiros balóns que tocou, xa intentou cousas, facía algunha filigrana, etcétera, víaselle con moito ímpetu, etcétera, pero creo que quería agradar moito, máis que fora efectivo ese xogo, sabes? Porque ao final, bueno, creo que... Tamén é unha cousa boa, que queira intentar cousas que queira boas, eso tamén hai que aplaudir, tamén vamos a aplaudir. Evidentemente que sí, que queira intentarlo, pois hai que aplaudir. Eu digo a verdade, il durante o que estuvo no campo, os seus minutos, il luchou e o seu derroche físico extraño, gustoume, digo a verdade, peleou, estuvo sempre peleando aí, gustoume, non podo dicir o contrario. Non me gustou ofensivamente, a actitud gustoume. O que puido, entón. Non, a mí gustoume, luchando, peleando, gustoume. Depois ofensivamente, pois non aportou o que eu creo que ten que aportar neste equipo. Bueno, non sei se queredes comentar algunha cousiña máis sobre o partido. Unha cousa máis que me chamou moita atención, non sei se tú sabedes vos algo máis que a min, Solís
levaba dúas convocatorias estando no banquillo. 2 partidos estando no banquillo. Sí. Non vos chamou a atención que esta semana non estuvera no banquillo? A ver, sí que me chamou a atención Sabemos que non na convocatoria, pero bueno, Claro, tampouco lle dou tanta bueno. importancia polo feito de que aínda non debutou, sabes? Claro, pero Jesús Arribas, o míster está dicindo que cada día está mellor, cada día tal e cual, e chamoume a atención de que non estuvera no banquillo. Non sei por que. Non sei as razóns, a verdade, sería para preguntarlle, a verdade que é unha pregunta que lle puidemos haber feito en rolda de prensa. Sabemos que Seca Pero non está bueno. para xogar aínda, Seca non está Sí, para de debutar. momento aínda claro. non debutou, Pero pero chamoume bueno, a non atención sei. Como non hai tampouco moita información ao respecto do que dos plazos que lle quedan e demais, pois non sei. Hai xente que fala de principios de novembro, bueno, hai un pouco de todo, escoitas un pouquiño de todo, entonces bueno, non sei moi ben. Sí que me chamou a atención, pero tampouco che sei decir o motivo. E bueno, non sei se tes por aí, incluso podemos aproveitar antes de ir cas notas, ou facémolo despois, dicíache da clasificación, pero bueno, mellor ao acabar cas notas falamos da clasificación e imos xa directamente con elas. Vale, pois vamos alá, vamos con esas notas, vamos con esas notas dos xogadores e empezamos como sempre, por Diego García na portería. E quen era o que empezaba hoxe? Deixame Agora ver. non me acordo. Deixame consultar. Fixemos aí outro, xa me parecía. Fixemos aí o toque de última hora e o mellor quedaba un pouco de non constancia por elo. Exactamente. Pois partido salvo voulle dar un 7 a Diego. Non sei se un 6,5, veña, vámonos deixar un 6,5. Un 6,5. Sí, porque Que che pareceu o partido? De feito, aí ao final ten o Baracaldo aí para gañar o partido. Sí, quizáis o 7 merecía o ben por esa última acción que salva o equipo, pero creo que no resto de partido un partido bastante tranquilo para Diego, salvo ese, bueno, o gol que creo que foi máis de mérito da defensa, que me pareceu moi blandiña aí, deixando rematar, o sea, tirar de fora da área o xogador do Baracaldo. Aí creo que Diego non me deu a sensación, polo menos nas repeticións, de que pudera facer moito máis. Así que nada, 6,5, creo que fixo unha grandísima parada aí para salvar o equipo e de salvar ese punto. Así que 6,5 para Diego. Imos con Jordan, Milito. ¿no? Vale, pois Jordan eu voulle dar un 5,5 a Jordan. Ainda non estamos conseguindo ver o Jordan que nos fascinou, sobre todo a principio do ano pasado. Bueno, no ano anterior tamén fixera moi boa tempada. Estáme faltando un pouquiño, a verdade. Pero bueno, o Gallá, que un dos capitáns do Arenteiro, vai a pouco conseguindo recuperar en parte o seu nivel, pero bueno, sí que lle vexo que aínda non está como debería de estar, creo eu. Aínda así e todo, pois, bueno, sempre dando a cara o capitán, acordome na primeira parte de algunha chegada perigosa a esa línea de fondo, e bueno, creo que está sendo un xogador que o mellor, pois, evidentemente, tempada tras tempada, son moitos minutos, e o mellor, pois, en certos momentos do partido, pois, hai que quedar un pouquiño máis de descanso, agora que tes ao mellor la Alfa, que é un xogador, bueno, unha aposta moi importante da dirección deportiva, e bueno, creo que Jordan seguro que nos vai dar moitas cousas boas daqui a final de tempada, pero bueno, xe, voulle dar un aprobadiño raspado. Vale, Gorka Peña. Vamos dar un 6. Un 6, vino máis entonado co outro día en Vigo, cumpliu, sin moitos complicacións, un 6, ni máis ni menos. Bueno, está ben. Imos con Lucalor. O privilegio de darlle a nota a Lucalor. Creo que hasta ahora está sendo a mellor fichaxe deste ano, polo menos a nivel persoal para min e por sensacións. Vou dar un 8, gustoume moito Lucalor, creo que transmite unha seguridade moi importante na defensa
creo que se nota o seu redor, non sei como poderíamos estar se non tuviéramos un xogador como Luca Lora aí na zaga. Acordadevos desa conducción que fixo de 50-60 metros Sí, outro chegou a día, liña de fondo. esa primeira parte, e non perdeu o balón, non perdeu en absoluto o balón ao final desa carreira. A verdade é que espectacular. Diego Moreno, Peña. Diego Moreno, pois vamos a poñer un 5,5. E voy a poñer un 5, pero bueno, vou poñer un 5,5. Non me gustou a banda izquierda do Renteiro. Defensivamente non estuvo ben e ofensivamente non, quitando que sí que tuvo unha ocasión ali nun centro que rematou alto, pero Diego Moreno sígueme faltando. Para darlle esa profundidade ao Club Deportivo Renteiro, se cae porque estaban mal acostumbrados cos laterales izquierdos que tuvemos anteriormente, pero non me... Non che acabo de convencer. Non. Bueno, decir que Diego Moreno foi outro día o xogador que máis que kilómetros percorreu, 12 Sí, pero, e pico. Sí, pero, non por é un detalle, Peña, non é un tema. Que non estou dicindo que el sale ao campo e dá todo os xogadores, non vamos aquí a No. pero non, ofensivamente para min non creo que ten que crear pola banda esquerda. Eu vou apostillar unha cousa sobre Diego Moreno, se me deixa rapidamente. Sí. Eu outro día enfadeime moito, non sei se é culpa del, se é culpa do adestrador, se é culpa de quen sexa, non sei de quen é culpa isto. Pero outro día en 2 corners outra vez, polo menos que vira eu, outra vez defendendo de espaldas. Non entendo esa directriz, sinceramente non a entendo. Vou non preguntar, seguro, porque quero sabelo, porque o mellor estamos a maioría de nós equivocados nesto do tema del fútbol. Sí, nun corre fixemos tamén que estaba mesmo pegado ao portero, a Diego, estaba defendendo así. Sí, había un xogador deles... Como se abrazando, non sei, se cadrou que marca arriba, non entendín, pero outra vez a mesma estea. Porque que se tú estás defendendo de espaldas, si tes controlado o tipo, ao contrario, o xogador, pero se lle ven o balón, tú non o tes fixado, claro, perder de vista o balón. A mí sorprendeu outra vez, pero bueno, descubrirémolo seguramente. Seguimos. Dios, perdón que me pillaste. Bastida, creo, para min. Exactamente. Bastida. Pois a Bastida voulle dar un 5. Un 5 menos. É dicir, non é un suspenso, pero levo repetido algunha vez que me tocou valoralo que agardo máis deste xogador. Evidentemente non me está desagradando a súa dirección no equipo. É un rapaz novo, creo que ten 21 anos, ainda se está facendo, e bueno, pois evidentemente seguro que vai ir a mellor, pero quero que me mostre máis, porque dá a sensación de que o ten e creo que hai algo por pulir. É un xogador que lle vexo unhas cualidades moi boas, pero que creo que de momento non as está sacando a relucir ao máximo. Entonces, bueno, pois un 5 para Bastida. Perfecto. Brais Val, Peña. A Brisbal voulle dar un 6 por todo o traballo que fixo defensivamente, que estaba en todos os lados, cortou moito o balón, sempre, sí, non podo dicir. Pero non me río deso. Anda por aí a gata. Anda por aquí o gato, anda por aquí que anda de paseo. Non sei se o mellor está che botando a bronca pola nota de Val. No, anda por aquí, e aquilo por onde ando eu anda sempre. Se che digo, o traballo que fai, os balóns que corta, sempre máis ou menos ben situado, tal. Despois é o que me choca, que me falta ese pouquiño, que ofrezca un pouquiño máis el fútbol de ataque, pero o esforzo que fai no centro campo acaba sempre desfondado, todos os partidos acaba desfondado, o traballo que fai inconmensurable. O esforzo non o negocia, eso está claro. Eso está clarísimo. Bueno, imos agora con Ochoa contigo, non? Milito, como quere dar as notas aos seus pupilos aquí de Río, ten algo de enchufe. Eu xa o vou dicir, eu son quen establece estas notas e eu reparto como queiro, así que... Bueno, vale, está ben. Martín Ochoa, sí, xa teño aquí. Martín Ochoa. Aquí está, que me escapou. Pois creo que lle vou dar un notable. Voulle dar un 7, creo que
loitou como fai todos os partidos, pero creo que lle deu nese lado dereito que non é a súa posición original, digámoslo así, deulle salir do equipo, puxe prácticamente 2 balóns de gol a Mingo, que lamentablemente non puido aproveitar, pero creo que fixo un bo partido para non ser a súa posición, digamos, primordial, a de Martín Ochoa. Estou de acordo. Eu incluso lle daría un poquinho máis. Que para Sí. mí fixo Sobre para mí- todo polo tema de non ser xogador de banda, quero dicir que me sorprendeu para bastante ben dentro das características que ten Ochoa. para min fixo un moi bo partido. E a min, se che digo, a min estou un bo cambio totalmente que, non sei, se cá estaban fundidos, se cá estaban cansados físicamente. Igual Pero este lle pediu a min, cambio. cando estuveron no campo tanto ele como a Jordan, esa banda direita funcionou. Foi salir ele, se cadra foi o que falou Darío, se cadra foi que saliu por aí e o Baracaldo anda por aquí dando a garra, pasa para allá. Porque non está de acordo co que dis, Peña, non está de acordo. Entón diche, no, No, ele que chega, vouche contar unha cousa, é que chegan estas horas e sabes o que quere. Claro. Dille parvo. Entendes? Que Darío, iba che preguntar, Ochoa algunha vez xogara nesa posición e telo visto no Dépor ou no Lugo xogar? A ver, os partidos do Lugo non os traguei. No Dépor moito non xogou, no primeiro equipo, digo. Sí, bueno, pero cando despuntou aí un pouquiño no Dépor xogaba Sí. como referencia ofensiva. Sí, como referencia, incluso cun doble dianteiro un pouquiño por detrás, pero como xogador puro de banda non recordo, polo menos non asiduamente. Non lle puxen quizá máis nota porque tuvo a mala suerte de que estaba sustituindo a un dos mellores xogadores neste inicio de temporada do Orenteiro como era Richard. Xa. Entonces, bueno, Sí. ao fin e ao cabo caes un pouco na comparación e Ochoa dache unhas cousas que non che dá Richard e ao revés. Sí, son dous xogadores totalmente diferentes. Sí, pero creo que fixo un moi bo partido. Sí, a verdade é que sí. Eu non se lle podía pedir moito máis, case das dúas asistencias, de feito, eso. Bueno, vamos a estrella. O que me toca, WDC, Milito, como te gusta? Bueno, pois, a ver, tampouco vou ser malo, non, con este tema. Voulle dar un 5 raspadito tamén, así como a Bastida, sobre todo polo voluntarioso e por querer agradar a grada. Pero bueno, xa sabedes a opinión que teño eu de William, de que non dubido del como xogador, pero evidentemente pois creo que todo o mundo que ten ollos na cara pois veo un pouco as súas formas, a súa forma de moverse e demais, e bueno, un pouco un xogador que te vai a axudar moito no apartado defensivo, aínda que sí que é certo que outro día rouba 2 balóns, está moi ben, pero bueno, creo que isto vai ser complexo durante toda a tempada e, bueno, veremos como se vai desenrolando, pero, bueno, doulle un 5, non un 10, non lle dou un 10. O 10 é William de Camargo, doulle un 5. Que quede claro, que xa te vexo como me troleas. Así que nada, eso, un 5 pa Willy. Exactamente. Aquí, non sei se é un erro, Ferreiro, outra vez tú, Milito. Sí, porque lle tocaba a unha persoa que iba a estar hoxe no podcast, entonces estuve en... arreglo Will, Darío, arreglo Will. Peso é o jefe. É que creo que aínda non había puntuado a Ferreiro esta tempada, entonces voulle dar... Vale. Sí, que me parece que non, Podémolo... Eso está todo grabado, non te preocupes, Peña. Voulle dar un 7,5. Gustoume moito, sobre todo esa primeira parte, onde estivo máis conectado co balón. Podedes ver a rolda de prensa de Imanol de la Sota cando lle preguntamos por Ferreiro o que comenta dele, o sorprendido que se quedou, sobre todo ano pasado, cando viu, non, de cerca, xogando. E só por esas 2-3 accións que non, como dixemos antes, non son florituras, son accións que che sirven para darlle continuidade ao xogo e ver esa xogada ou ese pase ou esa mago ou esa temporización e despois entregala para saber a magnitude deste xogador nesta categoría, sobre todo en este equipo. É dicir, unha cousa de tolos o que fai David Ferreiro cada sábado ou cada domingo e que parece sinxelo, pero non o é. Entonces, bueno, un 7,5 para o organizador do xogo do Orenteiro e que, bueno, que sí que na segunda parte, pois, un pouco como o resto do equipo non estuvo tan acertado, pero
moitas situacións de sacar faltas, de protexer o balón, esa última que se reclama incluso unha tarxeta vermella, donde fai un recorte, bueno, casi imposible de sacar o balón, e bueno, pois é un 7,5 para David Ferreiro, e aí queda. Exactamente. Mingo, Peña. Mingo teño que darlle boa nota. Non lle podo dar mala nota. Teño que darlle boa nota. É que teño que dar boa nota porque marcou o gol nun remate espectacular de cabeza, que a verdade xeita puxo o Ferreiro, puxo o balón espectacular, pero Mingo foi na Bueno, buscar. dai a nota primeiro, Peña, e despois aí Para mí un 8. Para mí un 8, digo a verdade, marcou un golazo, tuvo outra ocasión, a outra, como dis tú, Darío, pero aquela xa non é tan ocasión, é menos ocasión, pero bueno, sempre estuvo no sitio adecuado, para sempre está ben colocado, luchou, peleouse cos centrales, é un xogador moi interesante para o Club Deportivo Arenteiro. Sí, señor. Vale, pois un 8 para o bo domingo, que xa son 5 goles e unha asistencia, dos 6 goles que leva o Club Deportivo Arenteiro. É que eu xa dixen a semana pasada, dixen outro día na SER, Club Deportivo Arenteiro alguén máis ten que empezar a sumar goles e ter ocasións, porque se tú te pos a mirar todas as ocasións que leva tido o Club Deportivo Arenteiro, vamos a poñer, por exemplo, 10, eu non sei agora, non recordo, 8 ou 7 son de Mingo, e os goles son de Mingo. Ten que haber xogadores que empecen a aportar máis, ten que habelo, senón... Estou de acordo. Se Mingo che acaba a tempada con 17 ou 18 goles, impresionante, quitarnos o sombrero e dicirlle chapó, pero alguén máis ten que aportar. Sí, no, dende logo que sí. Estou de acordo. Continuamos. Empezamos xa cos suplentes. Richard. Ese teu. Ese meu, sí. Pasa que pinche o que non era. Onde está? Aquí está. Richard, pois... Creo que non foi o seu mellor partido, sinceramente. Creo que, aparte no momento no que saliu, como comentábamos antes, creo que se cae equipo. Bueno, voulle dar un 5 para o do Richard. Vale. E sigues con Alfa tamén? Este sí que me gustou menos. Este era de Gonzalo. Sí, Alfa sí que me gustou menos. Creo que sale un pouco na foto aí do gol, non? Do Baracaldo. A mí deu esa sensación, porque creo que un pouco blando, non? Un pouco blando o xogador do Baracaldo aí, que lle deixa tirar, fai a parte un pouco raro. Comentei esta mañá con alguén unha acción bastante complexa. Sí que podo estar de acordo con Bosco, pero entranlle dous xogadores polo seu flanco. Entonces, aí dubidas, non? Se salir a tapar o disparo, se quedarte un pouco a pechar un pouco máis ese pase da morte... É unha situación que como lateral é complexa. É complexa porque... Facíanlle un 2 contra 1. Seguro fixaste na xogada. Sí que pode ter un pouco de o que dice Darío, de que lle falte, non, de ir hacia adiante, quizáis, se o mellor incluso se das ese pasiño adiante, se o dianteiro busca o pase, deixas o outro en fora de xogo, bueno, é unha situación complexa. É complexo, Darío. Pero bueno, podo estar de acordo contigo. Dani. Que nota lle diches? Que non escoitei. Perdón, que a teña aquí para min, pero non a puxen en pantalla. Un 4. Un 4, vale. Vamos con Dani. Dani González, Milito. Pois eu tamén lle puxo un 4 a Dani González. Creo que entra nunha situación onde o equipo non está ben, entra outra vez no lado esquerdo, que non me gustou nada. Que evidentemente non falamos, bueno, sí que falamos dos trocos, eu falei de que non me gustaron, pero bueno, non tampouco falamos do que hubiéramos feito, eu hubiera posto moito antes nese doble pivote, creo que hubiera feito outro cambio, pero entra outra vez dese lado esquerdo, non está moi fino co balón outro día, e bueno, creo que non aportou, e doulle un 4, sabendo que pode dar moitísimo máis, evidentemente. Perfecto. Pois, último, Peña. Adilson, non sei como chamades vos. Adilson. Non sei, ahora píllasme. Saliu no minuto 85. O que podo dicir, que saliu no minuto que marcamos o gol. Foi o cambio e marcou o gol. Despois xa non podo, teño que poñerlle un SC, porque non podo hablar a un xogador porque apenas non hasta ahora non leva non é que leva aportado, non leva xugado apenas nada con o Club Deportivo Arenteiro, que pode levar xugado no que vai de tempada
15 minutos, 20. A Dilson Moito, un pouco. por Creo que eso. participa o día de Guecho, Sí, me parece, e participa onte, creo. claro, é que Bueno, antonte, o domingo. non podo dicir voulle poñer ningún 3, é mellor sin un SC. Sin calificar, non? Porque é que non... Se lle poño un 3 a son inxustos, se lle poño un 5 tamén non... Xa. Bueno, pareceme correcto. Imos co míster, non? Jesús Arribas. Pois empeza ti mismamente, Peña. Veña, Empezo deixa. eu. Sí, Ben, nin ben no planteamento do partido, bueno, o Alenteiro saliu ben, pero despois xa nos cambios, pois non me gustou. Voulle poñer un aprobado raspado, un 5. Pois eu creo que vou manter a nota, porque non me gustaron as cousas, os cambios eses na segunda parte, eses cambios na banda dereita con De Jordan e Martín Ochoa. Non sei se pediron por cansancio, pero a min non me acabaron de convencer. Creo que despois non conseguiu levar o equipo, cambiar, volver a ter o mínimo equipo que conseguiu dominar o partido na primeira parte. Creo que quizáis o equipo veuse máis arriba polo gol que polos axustes que fixo Jesús. Pero pola contra, creo que na primeira parte sí que corrigiu moi ben ese arranque do Baracaldo e conseguiu dominar prácticamente 20 e pico, 30 minutos da primeira parte. Así que 5 para Jesús Arribas. Pois para min suspenso, 4,5. Bueno. E 4,5 porque empatamos o partido, que senón hubiera sido menos, para o meu gusto. Non me gusta a alineación, xa o dixen, non me gusta a xestión dos trocos, nin no momento, nin nos trocos en sí que fai, e xa che digo, se non hubiéramos empatado o partido, mellor en vez de un 4,5, pois ao final é un pouco ventaxista decir isto, pero bueno, ao final os resultados tamén mandan, non? Evidentemente. Pero creo que eu hubiera dado menos nota. E xa che digo, non me disgusta a primeira parte do Alenteiro en absoluto, non me parece unha mala primeira parte, porque sí que leva o control do partido e non lle xeneran prácticamente, non, en toda a primeira metade, pero despois a partir da segunda creo que o equipo, a min é que non me gustou absolutamente nada, vino moi frágil, nese correcallos ao final onde o Alenteiro mete un 1 e parece que o partido aí se descontrola un pouco, que hai esa acción sobre todo de Víctor San Bartolomé do Baracaldo, onde se queda mau a mau con Diego. Creo que é que non me gustou, entonces por eso suspendo un 4,5. Tamén o dixo il, tamén non lle gustou o partido. As declaracións que fixo do partido foi claro tamén. Bueno, pois... Comodín. Non o vou usar. Non, porque non o ves necesario. Non o vexo necesario. Vale. Darío. Pois... Se ten moitas dúdas non o podes usar. Hasta non sei se lle baixaría un pouquiño a Mingo, Vale. Tú estás comigo, tú estás... Sempre se usa. Non sei, a mí só usamos o comodín con Peña ata agora. Vale. Vamos a chamar o Peñadín. Vale, eso digo. Peñadín, sempre está con o comodín. Pois eu tamén che vou dar a ti, Peña. Vale, por dalle. Eu non pasa nada, que xa sabedes que non pasa nada. Pero non che vou dar por Mingo, vou che dar por Diego Moreno, porque para mí merecía tamén un suspenso outro día. Non me gustou nada o partido. Vino moi impreciso. 5,5, pero que lle puxeche. No, 5, non me recordo. 5,5. Bueno, é igual, quer decir, eu hubiera suspendido, nada máis. Pero bueno, tampouco me parece moi grave o asunto. É por decir un. Eu non me quedo tranquilo se non o uso. Todo quero de usar sempre en contra miño os dous. Teño que traer o Fiti esta semana. O Fiti é o que te apoia aí, é o que te apoia. Falta-me Fiti e ese apoio. Moral. Saludos aí para o Fiti, que sei que vai pasar boa semana. Está en tierras... Exacto. Non vamos dar detalles. Non podemos dar detalles, que sabemos onde está, pero non podemos dicir onde... Exactamente. Bueno, pois así queda un pouco a cousa. Podemos pinchar esa clasificación rapidamente, se tes por aí para comentar aí un pouquiño o que foi o bueno, algún dos partidos, se queredes, non? Aí tedes no alto da clasificación o Tenerife, que sigue intratable, outra semana máis. Creo que se queixan o Zamora polo arbitraxe, pero bueno, evidentemente está... Sí, unha expulsión, non? Sí, a expulsión ao empezar o partido.
pois outro 3-1 e outros 3 puntos que leva 6 de 6 intratable. Celta B volve a gañar outra vez fora da casa en Salamanca con menos o equipo celeste saca o partido igualmente. A verdade é que colleron aí ritmo e xa están segundos. Terceiro Racing de Ferrol, que a verdade é que o equipo do noso Bigote pois a verdade é que a min estáme un pouco Defraudando totalmente. non defraudando, en certo modo, a ver, sí, en certo modo sí que defraudando, pero non pola cantidad de puntos, que bueno, evidentemente velos aí terceiros con 11 puntos, pero sí un pouquiño polas sensacións que están deixando. A verdade é que o xogo dos homes de Pablo López non está sendo o millor e creo que aí hai moito máis potencial de equipo para sacarlle máis partido. Pero bueno, a verdade é que sí que inicio de campaña un pouco dubitativo do equipo do noso Alex Vázquez. Logo, o próximo rival, cuarto, Guadalajara, sigue en playoff, que aínda que perdeu esta fin de semana nun partido frenético por 3-4 contra o Avilés, e quinto Ponce o Avilés, con gracias a esa victoria, tamén cos mesmos puntos 10. Tamén está aí o Pontevedra, empatado a puntos, fora dos postos de playoff, despois de gañar este fin de semana outra vez na casa. E logo, bueno, pois nos xa nos topamos na 10ª posición, mitade de tabla, con 8 puntos. Anda por aí xa o Lugo con 7 puntos, despois tamén de vencer este fin de semana na casa contra o Cacereño. E logo, pois aí tedes en descenso o Real Madrid Castela, que tamén gaña este fin de semana no Toralín, que parece que hai algo de incendio ali en Ponferrada, que a verdade é que non están salindo moi ben as cousas. Mérida, que tamén gaña este fin de semana, pero sigue nos postos de descenso. Tranquilizaron un pouco a cousas, que Mérida tamén estaba que ardía todo. Si, bo partido na casa. A ver, aquí hai equipo, eu penso que este equipo vai ir para arriba. Ten que ir para arriba. Enfrontámonos contra eles en 15 días. Esperemos que non collan ahora que sigan mal. Exactamente. E bueno, nun partido plácido, pois gañanlle 3-0 Arenas de Guecho. E logo, pois, o Ourense Clube de Fútbol, que esta semana, pois no derbi consigue un puntiño, corta un pouco a xira negativa, facendo un partido bastante digno na Malata. No, digno non, para min eu vino pola televisión, pola gallega, e para min fixe un moi bo partido. Sí, sobre todo defensivamente estivo moi ben sí, aí está, non? Penúltimo con 3 puntos e colista, pois o Unionistas con 3 puntos, que tamén, pois Unionistas, a verdade que non dá levantado cabeza. No, creo que é carne de cañón de segunda refe. Como os ves os teus amigos de Unionistas, Darío, que sei que tes aí bo aprecio por esa xente salmantina? Pois, vexolle mala cousa. Desde aquí mandarlle un saludo ao noso gran amigo Néstor Prieto. Por certo, como está a situación dese rapaz? Se pode decir algo, non sei. Ben, foi un dos... Bueno, para que non o sepa, era un... Claro, si se pode contar, que non o sei, Sí, é un aficionado de Unionistas, un gran amigo desta casa, e que, bueno, pois estaba nesa flotilla con axuda humanitaria a Gaza, foi detido o jueves, pode ser, bueno, un miércoles ou jueves da semana pasada. Sí, pero si está todos aquí. Foi un dos 21 que chegou o domingo, a tarde, creo que foi concretamente, bueno, sí. Onte chegaron os outros, só queda unha en Gaza. Sí, pero el xa veu na primeira expedición, digamos, sí. Si, habías comentado, non? Que fora dos primeiros barcos que asaltaran o seu, non? Sí, exactamente, eu estuve seguindo un pouco en directo a situación fora do segundo ou terceiro barco que digamos que detuveran, e recordamos, bueno, que estuvo vendo ese arenteiro Unionistas desde que me mandou a min unha foto desde o propio barco ali co portátil. E nada, non tuve moito como comprender esa ocasión de preguntarlle como estaban por ali a situación. As cousas. Pero bueno, polo que se ve tanto en redes como durante os partidos, non pinta ben esta temporada para o equipo salmantino. Sí, a verdade é que cando algo comeza mal, tan turbulento, cambio de adestrador, o equipo sigue sin conectar, a verdade é que a cousa está complexa ali en Salamanca, pero bueno, o Gallapa, os nosos amigos de Salamanca que poidan revertir a situación, e así poder vernos tamén todos os anos, non? Por así decirlo. E nada, pois non sei se queredes comentar máis do tema partido, pasar xa ao millor, pois falar un pouco así nas novas dos resultados dos outros equipos, mas hai un comentariño que queremos facer.
Está todo Es- dito, creo. Está todo claro. Sí. Non hai moito máis Bueno, que... pois pasamos ás novas, entón. Veña, no. Pois entonces vamos xa que a última parte do programa, brevemente vamos dar esas novas semanais do Clube Deportivo Arenteiro. La nostra història són les carnes de fantasmes que quedaren estancades en la ruïna i la vergonya. El nostre rostre és una història inacabada d'uns amants que pretenien compartir la seva història. El nostre por és una sala d'hospital, les retallades decidint la teua sort. El nostre rostre és una història inacabada d'uns amants que pretenien compartir el seu amor. La nostra vida quotidiana és una càrrega... Pois vamos a la cas novas do clube. Creo que hubo novidades estes días. Hubo digamos... Que entendes? Aí está. O que pide de cenar. Aí había gato encerrado. Veña, pasa. Pasa para lá. Bueno, podemos introducir ese tema que Darío, pero primeiro vamos dar os resultados e así co resultado dun dos equipos introducimos o tema. Que che parece? Veña, perfecto. Vale. Pois nada, vamos comezar cos resultados dos outros dous equipos seniors do clube. O primeiro, vamos comezar desta vez cas nosas rapazas do Arenteiro, que este fin de semana visitaban a casa do Lóstrego B, perdían por 2-1. Bueno, pois é a segunda derrota en 3 partidos das rapazas, recordamos que a semana anterior gañaban, e bueno, quedanse aí máis ou menos en mitad de tabla con 3 puntos, e nada, pois a verdade é que supoño que lle están collendo un pouco xa de tacto, o sea, máis que de tacto, de pulso a categoría, porque recordemos que este rival que xogaban este fin de semana pasado vai segundo, gañou os seus 3 partidos, entonces entendemos que é un rival duro da categoría, así que bueno, seguro que o próximo fin de semana conseguimos na casa un resultado positivo, e desta vez será contra o Orzán B, na casa, como repito, esta xornada cuarta para as nosas rapazas. Falando do Arenteiro B, pois o Arenteiro B este fin de semana visitaba Terras de Allariz e empatou por 1-1 e bueno, pois síguese mantendo en esa zona noble alta da clasificación, sexto con 9 puntos, aínda continúa invicto e bueno, pero o tema de todo isto, bueno, antes decimos que a próxima xornada será a xornada 6 e xogarán na casa contra o Caldelao. Pero o tema de todo isto pois saltaba a finales de semana pasada coa marcha do seu adestrador, non? De Adrián Padrón. Efectivamente. Non sabemos realmente o que pasou aí. Nos topámonos coa noticia de que Adrián Padrón non sabemos se é porque se quixo marchar il, se tuvo problemas coa directiva. A nos o que nos podemos indagar é que sei que hai discrepancias en algúns temas coa directiva, e o que podemos dicir hasta ahora. A min extrañome que tanto Club Deportivo Arenteiro que non quitaron comunicado dicindo a baixa de Adrián Padrón ou despedindo ou algo. A min chama a atención, xa che digo, non podo comentar outra cousa porque di moitas cousas, pero bueno, non vamos a entrar en rumores do que di a xente e tal, porque eso non beneficia a nadie. Hai que intentaremos averiguar ben o que pasou e pa semana pois daremos novas do que pasou co Arenteiro Promesas. Darío, ti sabes quen foi este domingo de adestrador co Promesas ali a Allariz? Sabes algo do tema? Pois non, a verdad que non me acordei de averiguar. Sí, se nos comenta alguén de quen nos este vendo, quen viaxou co equipo domingo, porque entendemos... Pero bueno. A ver, eu tive unha oportunidade de falar un momento con Adrián Padrón, e bueno, polo que entendo, isto é unha decisión de que el marcha. As razóns, evidentemente, non as sei, pero bueno, sei que algo aí ten pasado, bueno, esperemos que nos próximos días, tanto sexa por parte do clube como de quen sexa, pois que nos... A ver se conseguimos ver un pouquiño máis de claridade no tema,
pero parece ser que, bueno, que xa está fora do clube e que el decidiu tomar esa marcha. É que non podo dicir moito máis nada, xa veremos o que hai, O que vai sucedendo. o que van sucedendo, contaremos eu creo que o novo adestrador creo que é a min dixeronme que presentaran a Luís Silva Choco. Sí, eso diches ti a primicia aí en Petit Comité, non, Darío? Eu que Eu teño esa presentaron, información, pero... a min presentaronmo o venres, que Mira, presentaron o venres. di aquí Benito Canela, que evidentemente pois no acta ten que poñelo, según el acta, fue Choco. Sí, por iso che estou dicindo, Entonces, eu polo que sei, o venres presentaron a Luís Silva Choco aos rapaces do Promesas. A min foi o mesmo que me chegou. A mí supoño que sería o adestrador do domingo, digo, non sei. Sí, semella o que o viernes foi cando sucedeu todo, non? Sí, Bueno, sí, todo. Quer decir, cando xa se desencadenaron as cousas e xa pois, sale unha persoa entre a outra, non? E bueno, pois a ver eso, se nos dan un pouco máis de claridade. Non sei se tedes... Preguntaremos ao Club Deportivo Arenteiro se nos queren dar unha información ou nos queren dicir algo, pois dirános, se non tenemos que conseguir a información por outros lares. Non che Por outras parece? canles, non? Por outras canles. Está Porque claro. a verdade se dita, o Club Deportivo Arenteiro a información está ben, non a queren dar, temos que conseguir por outros lados. Nós, como sempre, temos orellas por todas as esquinas. Intentamos, polo menos. Intentámoslo, algo vai se conseguindo. Tes algunha nova para esta sección de novas do Bar da Cantina? Teño moitas, pero... Algunha que poidas contar, digo. Non, a día de hoxe non as podo contar. Bueno, eu para os nosos televidentes, o maior insider do Club Deportivo Arenteiro, non teñades dúbida que o noso Peña. Se alguén sabe algunha cousa do Club Deportivo Arenteiro, é Peña. Entón, cando vexades en Espiñedo, ide directos por aí, que aí é onde podedes resolver as dúbidas. Quero, sempre o dixen, a xente opina moitas cousas e tal e cual, eu que quero sempre todo é bo para o Club Deportivo Arenteiro, quero que lle vá sempre ben e que este sempre, que gane todos os partidos e pode ser nadie, creo eu, nin vos, nin nadie lle desexa mal a Club Deportivo Arenteiro. Eu o único que desexo é que teñan un pouquiño máis de transparencia cos medios de comunicación, que nós non estamos en contra do Club Deportivo Arenteiro, ni moito menos, nós o que queremos é o ben para o Club Deportivo Arenteiro. Se nos dan unha información, podemos dicir unha información, pois non a transmitades agora porque queres cualquier cousa, non queremos para falar en plato escuro, meter merda. Non queremos, o que pasa é que hai veces que tes informacións e tes que polo ben do Club Deportivo Arenteiro telas que... Entendémonos, non, Milito? Sí, o sea, que tes que calar, vamos. Non é que quere calar, é que para que sepan eles que nós non queremos desestabilizar o Club Deportivo Arenteiro ni nada, pero está claro que si les van seguir así, esta semana van pasar cousas. Eu xe te digo que van pasar cousas. Esta semana van pasar cousas. É que teñen que pasar. É que ojalá solucionen todo da mellor maneira para a cantera do Club Deportivo Arenteiro. Non podo dicir máis nada ni nada. E tú sabes, Milito, que tú tamén o sabes como a min. Que debe meterlo no saco aquí. No. Échame de palo. No, tú sabes todo o que estamos falando polo ben do Club Deportivo Arenteiro, que non estamos... Bueno, falando de todo un pouco, xa que aproveitamos tema novas, pechamos con este topic que me parece bastante interesante. Fai tempo que non o sacamos da auga, por así decirlo, non o sacamos, que xa vou día para facelo. Vamos xa, e digo polo seguinte, estamos xa día 7 de outubro, a min chegaba moito desa asamblea en setembro, que vería, que non vería. Pasou setembro, estamos xa en época de outono, non temos novas. Que pasa con isto? É dicir, eu sou que te estou falando. Como vedes este asunto? Déixame antes de que fales, Peña, déixame que Darío de aí a súa opinión. Sí, Darío, dalle. Bueno, pois pouco máis que engadir, non? Creo que o tema da base xa non é da hora, é de anos atrás, a xestión, o trato a xente do pobo, os críos. Vivimos aquí situacións e imaxes moi lamentables, sabémonos todos. Bueno,
Eu sí que é certo que non estou moi metido no día a día da Liga Base porque, bueno, pues polas mesmas circunstancias e porque non sigo ali o día a día, pero sí que me chega información, é absolutamente lamentable. Simplemente un capítulo máis. Creo que o problema é quen llo permite. Non olvidemos, por outra parte, do que o Concello firmou un acordo para cederlle a xestión ao Arenteiro. Veremos en que queda todo isto, porque está cedendo digamos, unha institución municipal a un club deportivo que ahora mismo está en mans de empresarios. É así. Entonces, pois veremos en que queda todo isto. Eu só espero que se consiga salvar a base, que se lle dé que se lle ten que dar unha volta á base, facer limpieza non me refiro a facer limpieza con adestradores nin con xogadores, moito menos, precisamente. Típicas para arriba, me parece. Sí. É que ten que ter outro aire se queremos ser un club referente na comarca e, sobre todo, na provincia. Sí, é que parece, ou polo que nos están dando a entender por informacións e demais, que faltalle, é dicir, evidentemente é moi difícil profesionalizar estas cousas, pero unha cousa é esa e outra cousa é que isto xa parezca unha cousa de amateurs, por así decirlo, non? É dicir, algo que non se pode permitir, e máis nun clube que quere ser referencia, non? E que está nunha categoría como primeira red. Sobre a asamblea, Darío, que me comentas? Esa asamblea máxica que todos estamos agardando. Pois é que xa, non sei, creo que é repetirse. Toman a xente, creo que por imbécil, a verdade, ou por tonta, porque sempre están co de sí, para tal mes, para dentro de pouco, para dentro de tanto. Non sei, a verdade é que tampouco ten que pasar para que a xente pois plante cara e se exixa dunha vez unha asamblea, unha votación e unha aprobo de contas, porque lembramos, a última vez que se aprobaron as contas estábamos en segunda ref. A poñer así. Sí. Eu hasta non sei eso se das asambleas están incumplindo os estatutos do club, que eu creo que sí. Seguramente que sí. A verdade é que non os lín todavía, pero creo que ao mellor van sendo hora de pedilos. Vai haber que pedilos como se estenden, porque que nadie está dicindo aquí que fan unha asamblea, que se o club ten que ir a unha sociedade anónima, pois terá que ir, porque é a única viabilidade que ten Club Deportivo Arenteiro, sabémoslo todo o mundo, non vamos poñelo dicir que non. Pero o único é que eu vas pola calle, os socios din que non presentan as contas, non fan unha asamblea, non nos informan. E claro, esa é unha das cousas que eu creo que o que falaba antes, que non sabemos que non che van dar unha información 100%, daránche máis ou menos unha cousa global, pero bueno, que che digan, pues bueno, pues isto está hasta aquí, isto é como está o club, temos estes gastos, temos isto, a única viabilidade que ten Club Deportivo Arenteiro é que veña convertilo en SA. Vale, pois co diga, que falen, e acabouse, porque o ocultismo non falar nada, porque sí, nos vamos a rodas de prensa, vamos ver coxe de Club Deportivo Arenteiro desde que empezou a tempada, quitando o Argemiro Marnotes, que presentou o director deportivo, presentou o adestrador, despois xa non houbo máis, non hai unha información do club, non hai unha información. Sí, no, este ocultismo, como lle chamas ti, ou esta incertidume, que é un pouco incomprensible, porque bueno, a día de hoxe o clube segue sendo dos socios, como dixemos, e creo que é necesario, e sobre todo polo ben común e pola estabilidade institucional e tamén deportiva indirectamente do clube. Así que, bueno, seguimos agardando, esperemos que nos den un pouco de luz en breves e que bueno, pues, que todo o mundo sepa cal é a situación do clube. É que acabo de recibir, non podo dar o que me acaba de mandar o WhatsApp. E acábame de mandar este WhatsApp dicíndome: boas, xa polas túas palabras que acabas de dicir no bar da cantina, por fin alguén diu que pensa gran parte do Carballiño e a todos aqueles que tanto lle queren ao club.
isto que acabo de recibir ahora mismo, non podo dicir a persona como acaba de No, mandar, sí. porque claro, isto acabo de Dícese decir. o pecado, pero non o pecado. Claro, Eso está eu claro. podo dicir, digo a verdade, digo francamente como sinto que todos lle queremos ao Club Deportivo Arenteiro e todos queremos que lle vá ben ao Club Deportivo Arenteiro. Pero hoxe, o Club Deportivo Arenteiro é un club profesional, vamos a decir, que estamos competindo en unha liga de fútbol profesional, e o único que nos pedimos que nós non estamos en contra do club, ni moito menos, do que nós estábamos acostumbrados a cada outros anos, outras tempadas, que foramos como máis, dicir que xa falamos moito, un club máis familiar, por exemplo. Hoxe, iso perdeuse. Somos un equipo que funciona, colleron un director general con outras que hai que respetalo, pero nós o único que queremos é informar de Club Deportivo Arenteiro e nada máis, os socios. É o único que queremos facer. Tú ben o sabes, Milito, eu tamén falei, non vou esconderme, ainda falei hoxe con unha persona, e que sí, que van intentar que melloren as cousas, e nada máis, que nós somos un graniño nun desierto, que non sei o que facemos, dar as nosas opinións humildemente, que se cada estamos equivocados ou ás veces podemos estar equivocados, pero o único que intentamos é axudar poñendo un graniño tanto aquí no bar da cantina como en Ser Carballiño, é o que estamos a facer, non estamos a que critican, que tal, que cual, non. Dende logo. Non estamos a eso. Eu, xa dixen antes, por ben do Club Deportivo Arenteiro estamos facendo moitas cousas e non armamos incendios. Sí, non, isto é simplemente xa para acabar, que Darío despida ou se quere comentar algo máis. Isto é moi simple, nós aquí non temos ningún interés económico, non temos un feedback ningún nese aspecto. En tal caso, pois perdemos tempo e cartos, no único dos casos, e o único que queremos pois é eso, darlle máis visibilidade, como sempre dixemos. A partir de aí, a opinión que queira ter cada un é libre de pensar o que queira, ni máis ni menos. Pero bueno, dende aquí, evidentemente, non temos ningún interés en ese aspecto porque non nos lucramos con isto que este unha cousa ou outra, ou decir unha cousa ou outra, ou pensar en unha cousa ou outra, non nos vai facer gañar máis ou menos cartos. Eso xa vos lo digo dende xa. Entonces, bueno, por non liarnos máis, agardamos convocatoria da Asamblea, xa che digo, eu a verdade que teño bastante curiosidade por ver ese libro dos estatutos e seguramente pois o habrá que pedir para ver como está a situación, porque ante a inacción dos dirixentes verdes ante este tema, pois é un pouco preocupante. Así que nada, Darío, antes de acabar, de que pase... Hai que despedirse, que hai que ir cenar, senón está... Sí, no, rapidamente, que xa nos pasamos de tempo, que estamos respetando últimamente ben os tempos e hoxe xa nos pasamos un pouco. Porra para o partido do domingo, Arenteiro, Guadalajara, domingo ás 4 da tarde, outra vez repetindo o horario. Peña, que porra das, que resultado das para o domingo? 1-0, de penalti no último minuto, quero ganar. Que vai dicir o mismo. Pois adianteime. 3-1. Me gusta. 3-1 para Arenteiro, non? Correcto. Home, se non entra no bar da cantina, arrestamos unha semana ou dúas. Eu hoxe creo que vou facer historia. Creo que por primeira vez vou, non sei se é a primeira vez, ou mellor non, pero vou dicir derrota para Arenteiro. 1-2, gaña Guadalajara o domingo en Espiñado. Non comparto ese resultado, Milito, perdóname que cho diga. Ojalá me equivoque. Ojalá te equivoques. É o que creo que vai pasar. Así que nada, eses son os pronósticos para... Se te equivocas, pero ganando nós, invito a unha cerveza. Vale, feito. Así me gusta. Pois nada, Darío, así queda a cousa. Pois nada, damos paso xa entonces para pechar o programa. Falamos dese empate en Espiñado co Baracaldo. Falamos desas novas do Arenteiro e falamos ahora mismo do próximo partido de novo en Espiñado o domingo. E nada, que o domingo verémonos por Espiñedo e lunes, como sempre, aquí estaremos. Donde, Milito? Na cantina. Gracias. Saludiño a todo o mundo. Hasta logo. Muchas gracias.
o verán xa teño frío. Estamos en agosto e quero pasarme esta noite contigo sin frío.